3, 2, 1. 3, 2, 1. O cosmonauta despegou no seu foguete. Cruzou ruxindo o ceo azul, pechou os ollos, apretou os dentes. Rápido cal raio, visitou planetas, lúas, asteroides. Había uns pequenos e outros eran enormes. Nun papel debuxaba os planetas que atopaba. Uns cubertos de flores, outros con abellas pero sen pole. El pensaba no seu planeta, onde as abellas chuchaban flores e con constante paciencia elaboraban mel de mil sabores. Nunha galaxia alaranxada atopou unha estrela de area seca e noutra azul que estaba cerca un planeta de auga salgada. El pensaba na súa terra, onde a area e mar facían praias e as ondas de escuma branca bicaban cunchas na beira mollada. Chegou a unha nebulosa con milleiros de asteroides, cada un tiña unha froita, unha soa por asteroide. El pensaba na súa casa, recendo a amorodo e marmelada, e mesturadas nunha torta era todo lampetada. O cosmonauta viaxou anos luz polo espazo escuro e frío, aterrou nun planeta calquera para descansar do infinito. Baixou do seu foguete co escafandro e a merenda. Estirou un mantel no chan e sentouse nas estrelas. Comeu queixo e pan que atopara en Casiopea e durmiu para soñar na cola dun cometa. E soñou o cosmonauta coa terra e a súa casa, coas mans dos seus amigos e os bicos que alí daban. Soñou con xente bailando, unha música que soaba, que estaba en todas partes, pero el non a escoitaba. Espertou sobresaltado, uns ollos o miraban. Era un extraterrestre que, coma el, polo cosmos viaxaba. Os dous seres observáronse como xeo, quietos, distantes. Eran diferentes, pero tamén eran semellantes. Pasou un minuto, mil eones. Decidiron saudarse. Con un xesto moi cortés convidouna a sentar. Probaron as ledicias de planetas afastados e entre risas e miradas o día foise apagando. Vagalumes interestelares iluminaron os sorrisos e nese intre os viaxeiros non tiveron gañas de marchar. De onde ves? Preguntoulle o cosmonauta. Dun planeta con mar, está cheo de praias. E hai flores aló? Preguntoulle o cosmonauta. Con abellas e mel, e froita e marmelada. O meu planeta é igual, con auga, música, plantas. E hai quen dá a man, pero tamén hai quen non canta. Hai moita xente no meu planeta, diferentes e semellantes. Un vive nun sitio, outros andan errantes. Ás veces berramos, anoxámonos e pelexamos e eu quero simplemente vivir en paz ao seu lado. A extraterrestre colleu a man e díxolle suavemente: Cosmonauta, o universo é así, fráxil como un vidrio. Temos que coidar del. Aprender del e a compartilo. As diferenzas están na mente e a igualdade no corazón. Se queremos ter o mel das flores, viviremos con abellas e aguillóns. Algo estraño acontecía, o cosmonauta por fin entendía. Non tiña que buscar un planeta perfecto, só tiña que amar onde vivía. Grazas á miña compañeira por darme tan bo consello. Agora mesmo marcho de volta ao meu mundo contento. Dobrou apurado o mantel, recolleu o pan e o queixo, e cando ía para o foguete o cosmonauta parou en seco. Queres vir á miña casa? Díxolle a extraterrestre. Ofreceulle a man sorrindo timidamente. Casa, murmuroulle. Levo anos fóra dela, tantos que agora penso que casa son as estrelas. A casa onde te levo está aquí, no corazón. Se entras e vives nela, vivirei eu ao teu carón. E foi estraño o que pasou. Nun universo inmensamente grande, os dous seres preferiron nun só centímetro abrazarse. E contan que alí viviron, naquel planeta calquera e entre bicos de amorodo e mel, baixo o lume das estrelas. E, colorín colorado, este conto está rematado.